Novamente a portada do noso informativo ocupan as manifestacións, as protestas dos gandeiros galegos que están nestas últimas horas en Santiago de Compostela. Durante a xornada do xoves tiraron leite diante dunha superficie comercial situada no polígono do Tambre de Santiago. Pola tarde, o xoves, participaron tamén na tractorada percorrendo as rúas da capital galega. Unha tractorada que non apoiou explícitamente o sindicato labrego galego en protesta por unhas manifestacións, por unhas declaracións dun dos representantes de Ganaderos Unidos que non lle sentaron ben o sindicato labrego. De seguido contamos todos os detalles, pero temos, como non, outras novas de actualidade que resumimos en titulares neste venres 19 de xuño do 2009.